alumnado de primeiro da ESO, imos ver o que sería o último contido do curso, deses que son contidos elementais ou básicos para toda alumna e todo alumno de primeiro da ESO. Neste caso é como representar unha función lineal, como representar rectas nun sistema cartesiano. Para iso, danme unha ecuación dunha recta. Tedes que identificar unha ecuación dunha recta. Aquí teño unha ecuación dunha recta. I igual a menos 2 por x máis 1. Sempre en todas as rectas van a ser I igual a m por x máis n. Neste caso, m vale menos 2 e n vale 1. Ben, unha vez que teño iso claro, vou dar valores, teño que dar valores x e buscar a súa parella, buscar o seu i. Que valor x dou? Pois o valor que me pete, dá igual, non importa moito que valor de x dea, porque para cada valor de x vai haber un valor de i sempre, vale? Entón, que valor escollo para x? Bueno, pois vou escoller o valor máis sinxelo para valorar e aparte que sei seguro que está na miña recta, sería para x igual a 0. Isto é exactamente o mesmo que se eu me sitúo na recta no punto 0, o sea, se eu piso no punto 0. Mirade, vou estar pisando aquí no punto 0. Vedesme aí, estou pisando no punto 0. Entendido? Perdón. Pisando no punto 0, teño que ver onde está a recta. Está para arriba, está para baixo, estou pisando no 0, vale? Estou aquí situado, miro cara arriba, miro para baixo, a ver onde está a recta. Iso é exactamente o mesmo que coller o valor 0 e metelo no sitio do x na fórmula, o sea, reescribir a fórmula, pero cambiando o x por un 0. Entón, poño i igual a menos 2 por 0 máis 1. Menos 2 por 0 dá 0. E quédame un 1. Vale. Por favor, tens que estar mirando para aquí. Sí. E tomando nota. Sempre. Pode ser? Sí, claro. Vale. Menos 2, Sara, sobre todo ti. Menos 2 por 0 máis 1. Non vexo que escribas nada. Vale. Menos 2 por 0 máis 1. Entón, dá 1. Que quere decir isto? Que a recta non estaba para baixo, nin estaba sobre os meus pés. A recta estaba no 1. Por lo tanto, se eu piso aquí no 0, estou aquí situado no 0, a recta está exactamente no 1. Pasa polo punto 0, 1. Vale, con un punto só non podo dibuixar unha recta. Necesito outro punto. Con 2 puntos xa podo dibuixar unha recta. Entón, preguntades, pois, por que puxen aquí 3 casillas? Simplemente para asegurarme que valorei ben. Os 3 puntos sempre teñen que estar alineados e realmente con 2 puntos chegaría. Pero bueno, puxen 3 casillas só por asegurarme que non me equivoquei. De acordo? Na hora de valorar, na hora de facer estas cousas. Ben, entón, vou a coller outro punto. Se vos parece, colle un punto que estea á esquerda do 0. Por exemplo, eu que sei, o menos 2. Sitúome agora aquí no menos 2. Vedesme aí no menos 2, estou aí de pé no menos 2. Estou de pé no menos 2 mirando para arriba ou para baixo. Onde estará I? X vale menos 2. E pregúntome, onde estará I? Pois escribo a ecuación. I igual a menos 2 por menos 2 máis 1. Evidentemente hai que saber operar con números enteiros. Menos 2 por menos 2 dá menos por menos. Máis 2 por 2, 4. 4 e 1, 5. Vale. Entón, está no menos 2, 5. Por lo tanto, se eu piso, estou aí pisando no menos 2, miro, está arriba no 5 a recta. Vale, moi ben. Xa vedes que con isto podería dibuixar a recta perfectamente. Uniría estes 2 puntos e me queda a recta pintada. Pero para asegurarme que o estou facendo ben, pois, por exemplo, vou camiñar cara á dereita e darlle o valor 2. Tamén podría darlle o 3. Bueno, doulle o 2. Pois, perdón, menos 2, 5. Vale, menos 2, 5. E agora, pois, voulle dar o 2. A ver que pasa co 2. I igual a menos 2 por 2 máis 1. Meto, reescribo a ecuación cambiando x polo valor que eu decidín darlle. Neste caso vou pisar no 2 e vou mirar para arriba ou para baixo a ver a que altura está a función. Menos 2 por 2 son menos 4 máis 1, menos 3. Por lo tanto, está no menos 3. Isto o que fai é confirmarme
que estaban ben valorados os outros dous puntos, porque este está aliñado con eles. Por lo tanto, xa podo con seguridade dibuixar a miña recta. Collo unha regra e dibuixo a miña recta pasando por eses puntos. E xa está, sempre unha liña recta.